In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush. Podes saber por que o rei os magos lle dicen que salven os nenos que se portan mal? Non vou, pois hoxe nesta obra veremos por qué. Atentos, que xa chegan aí os Reis Magos. Estou destrozado, donde me vai Estrela? Non me fixestes caso cando dixen de vir en camello. Iso é certo, como dixeron? Un paseo viranos ben. E vimos camiñando desde Oriente. E ti tampouco non fixestes caso e deixaches barba. A que ven iso agora? A min gústame, vós tamén a levades. Pero non sempre, vas asustar aos rapaces con ese cambio. Si cargasen eles cos bultos. No. Xa están discutindo pola barba. O que é non ter que facer? Si cargasen eles cos bultos. Choco, choco, la, la. Nenos, choco. Sabedes onde se aloxan María e Xosé? Estaban naquela pensión de alí, pero... Raza, rapaz, xa te deixaremos algún agasallo. Deixarache incienso, non agasallo. Mellor que mirra. Pero escoiten. Xa saben que... Xa, neno, xa, non molestes máis. Non é iso, señores, atendan. Xa saben que estarán dormindo. Os maiores nunca nos fan caso. Solo porque teñen máis anos ca nós. Sigámonos a ver como. Tan cedo e xa está pechado. Ah, esta pensión! Ai, quen berra dese xeito? Poderían dicirnos se estaban aloxados aquí María e Xosé? Quen o pregunta? Os Reis Magos. E nós os seus paxes. Paparuchas, os Reis Magos son os pais. Os pais de que? Eu son pai, por que ten que ver iso? Dígalle xa dunha vez se están ou non. Non os deixei quedos porque non tiñan cartos. Pero María está a punto de ter un bebé. Eso queríamos vos contar antes. Este home é moi malo, nunca axuda. Ah, da pensión! Ai! Pero querédenos deixar dormir. Poden dicirnos onde están? Queres? María e Xosé. Non, non podo. Por que non? Porque non me fío de tres barbudos que andan berrando en plena noite. Oia, un pouco de respeto, que somos os Reis Magos. Pero ti tamén tes barba. Pero eu non ando berrando pola rúa. Fan un favor, díganlle onde se foron. Ademais, aínda non é tan tarde. Iso, ninguén ten culpa de que se deiten tan cedo. Xa, como vos dormíades ata tarde. E ti que sabrás? Seguro que nos dormimos antes que a ti. Iso, algúns temos que facer tarefas na casa. Xa, neno, xa, que haxa paz. Para os tirando fora, solo xa teñades unha adivinanza. Isto é unha tomadura de pelo. Pois logo marchade e deixádenos en paz. Van ter que aceptar. Ou botaremos aquí a noite. Poden quedar na miña casa. Ou na miña. Grazas, rapaces, pero temos que buscar a María e a Xosé. Ah, xa pensión! Ai! Vómonos a deixar tan mollados que pareceredes ras con barba. Cuidado, que non é a primeira vez que o fai. Pero non esquezas que nós somos magos. É a primeira vez. Moi bo truco, pero non me servirá de nada. Ti a túa adiviña xa. Pero eso sí que lles sabe. Pero Se non botaremos. Se non botaremos aquí a noite. Veña, di a túa adiviña xa. Nós axudamos. Vale, érase un galo, un gato, un can. Os tres tiñan 5 anos. Os tres tiñan 5 anos. Cal dos tres era o máis vello? Pero si os tres tiñan 5 anos. Vaia magos de pacotilla. Como podemos saber en que mes naceron? Xa o sei, o galo é o maior, xa que ten 5 anos e pico. Ai, que é moi boa adiviña. Vide mañana e os terían de fora. Nenos, vos non podes averiguar algo? Si, quizáis preguntando nas nosas casas. Eu a miña preguntar. Eu tamén mirei a miña, de paso preguntarei ás veciñas. Vai ti tamén, xa agardámonos por ti. Vale, volvo axiña. Esta xente parece un escarmento, non crees? Quen? Os do pobo? Non, home, non, os da pensión. Xa sei onde están e podo levarvos hasta alí. Fantástico! Ah, esta pensión! Ah! Pero que queredes agora? Quéredesme negro. E máis que vas estar. Estrela! Papá, papá! Formal e peleón a partir de agora así será. Un trozo de carbón para sempre xamais. Imos, rapaces. Imos, rapaces. Pero non somos nós, verdade? Si, hoxe botáchedevos moi ben. Por eso, en vez de carbón, algún agasallo levaredes. E logo din no cole que os Reis Magos somos pais. Eu son pai. Eu teño cinco fillos. E Gaspar ten tres. A partir deste día comezou a costume a regalar carbón aos nenos que se portasen mal. Así que sede bos, no aplaudide, non vai a ser que haxa algún rei mago mirándovos. Eh, que non somos nós! Cinco, Sinforosa! Que queres? Halágame, isto hoxe é magnífico. O máis grande. Único, o mellor fotógrafo do mundo. Vale, xa están a punto de chegar os clientes. Boa, dimos polo do anuncio. Sodes guapaceiros. Non se nota, somos os posadeiros. A ti fixeron daño a María José? E que che importa a ellos? Canto nos van pagar? Muller, aínda non aprendiches a lección. Perdoe que lle Falade alto. Perdoe que lle pregunte, pero a vostede non fixeron carbón fai unha nada. Iso xa foi unha experiencia moi desagradable. Iso era por fora, non era garapato. É un agullado que te deite. O traballo que me quitou, quitache todo. Vale, sigamos. Asimila. Para min non vou cambiar, porque non parece o mesmo. O carbón, o carbón é malo pa a pel. E pareces máis vello. A experiencia é rara. En anos. Haxa paz, que estamos no Nadal. Bueno, ahora pasen pa esa sala e esperen hasta que chegue o resto. Pero que non veñan os Reis Magos, non quero ni velos. Aquí, pa aquí. Faládeme alto. Toc, toc. Vostede debe ser César Augusto. Non, hoxe non, hoxe son César a disgusto. Non lle entendo. É que secouse a coroa de loureiro. E collín un disgusto. Ai, pobriño, e agora? E agora toca a min. Eu son Herodes. A súa fama xa precede. Que quere dicir? Meu amigo, seguramente porque se a súa imagen de Ai, Augusto, non te chegues tanto a min. Que queres, que me vaya pa outra parede? Por min podes saír incluso á rúa. Xa que iso da cabeza. Teño que esperar hasta que me fixen a. Ah, teño que esperar a que me fagan a outra. Es que huele fatal. A que si? Si. É noxenta. Un respeto, que me fixo a miña nai. E non podías levar unha de trapo? Perdoe que lle pregunte, pero vostede non é o que perseguía a María e a Xosé? Pero dixo xa hai moito tempo, muller. Pablo. Tanto, tanto, non, xa fai uns días que paraches. Parei, pero parei, non? Si, iso é importante. Ahora pasen pa esa sala e esperen hasta que cheguen os demais. Pablo. Polo ben de todos, espero que estean tardando. Chicos, ou falades máis alto ou non se vos oia. Boas, é aquí onde se fai a foto de Nadal? Si, aquí é. Podo ver o neno? Alégrome moito de velos ben. Non foi moi doado, nun mal tempo frío que ía. Eses posadeiros son mala xente. Pois deben saber que viñeron para o da foto. Como se atreven? Seguro que pediron cartos. Si, a muller sí que preguntou por os cartos, pero o home parecía cambiado. Pero por que ía cambiar? Non te acordas o que nos dixo os Reis Magos? O do carbón. Ai, si, pode ser que lles fixera recapacitar. E hai? Ángela. E hai máis. E hai máis, tamén están Herodes e César Augusto. Ai, señor, imos de mal en peor. Ai. Boas, nenos, quen sodes? Ai, que monos, ides ser o noso pequeno. Por suposto, pasarémolo moi ben xuntos. Somos os santos inocentes. Pero que non vos atopo na lista. Ah, non vos atopo na lista. Nunca nos poñen nas listas, non sei por qué. Non sei. Ah, pero, eu sou, pero vós non. Pero vós non formades parte do Nadal. Non. Nós sempre imos onde hai xente. É festa, como aquí. Isto non é unha festa, isto é pa facer foto do Nadal. Da igual, hai moita xente acreditando. E iso non vos parece que está mal? Mal o que? Nós callaremos aos demais. Porque son divertidas. Non para todos, non debemos rirnos dos demais. Pero non as facemos con mala intención. Non son bromas malas. Iso, son só pa sacarlle un sorriso á xente. Andan todos tan serios. Niso doulles a razón, fai falla algo de alegría no mundo. E só os nenos poden alegrar os corazóns. Grazas, señora. Podédeme facer un favor? Por suposto, que queres que fagamos? Que pasemos nós primeiros a esa sala e vostedes a Herodes. E cando atopemos, que lle facemos? Convidádeo a pegar bonecos destes con vós. Feito. Feito! Xa está, atopámolo e falamos con el. E que vos dixo? Dicir? Nada, que tome ese boneco nas mans e aí está como un tolo pegarlle a todo o mundo. Señora, non sei sería boa idea. É peor ca nós. Menos mal que non trouxemos moitos bonecos hoxe, pero a ver que no para. Podemos quedar para esa foto da que falabades? Por que lles preguntas? Claro que podemos. Agora débenos un favor, ou foto ou broma. Ángela. Claro. Cuidado que aquí chegamos. Abride ben os ollos. E guardad as vosas forzas. Bos días, vimos polo da foto. Somos os Reis Magos. Non fará falta que nos presentemos, ben sabrá quen somos. Benvidos, reis. Como foi o camiño? Salta. O da nena moi tranquilo. Bueno, atopamos algún polo camiño que... Xa non sabemos esa historia. E logo quen vola contou? Temos os protagonistas agardando para a foto. Ese posadeiro tamén, que cara máis dura. Despois do que lle fixo ela igual a Bueno, a min dáme algo de pena, menos mal que non foi para sempre. Falando de Estrela. Estrela, ala, xa a volvemos perder. Agarda por nós na plaza para cando acabemos o vídeo. E logo non quere participar na foto. É que é moi vergonzosa. É moi inquieta tamén, pasa todo o día correndo. É moi tímida. Ben vi a súa nai tan tranquila, tan responsable. Xa sabemos que a queres moito, pero agora tócalle descansar. Parece que vostedes non teñen moita présa por marchar. Ao contrario, temos moita, chágase a nosa noite. Noite de que? A noite dos Reis Magos, na que vamos repartindo agasallos aos máis pequechos da casa. É unha idea nova, creemos que pode gustar moito. Agasallos para os pequenos? Pois claro que vai gustar. Farémola a noite do 5 de xaneiro. O 5 é o número preferido dos tres. Ben, pois creo que xa están todos. Sinfo, chama o resto. Vale. Foi unha gran idea o da foto. Fixemos as paces. Bo Nadal! Son muchos años que pasaron sin decirte quiero. Y en verdad te quiero. Pero encuentro formas de engañar mi corazón. Son muchos años que pasaron sin robarte un beso. Solo quiero un beso. Y por esa boca no me importa ser ladrón. No puede ser que no he encontrado todavía las palabras. Y en esa noche no dije nada. No puede ser que en un segundo me perdí en tu mirada. Cuando por dentro yo te gritaba. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma. Quiero un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposas, yo también sentí sus alas. Déjame robarte un beso que te enamore y tú no te vayas. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma. Como un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposa, yo también sentí su alas. Déjame robarte un beso que te enamore y tú no te vayas. Déjame robarte el corazón, déjame escribirte una canción. Déjame que con un beso nos perdamos los dos. Déjame robarte el corazón, déjame subirte esta canción para que bailemos juntos como nadie bailó. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma, como un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposas, yo también sentí sus alas. Déjame robarte un beso que te enamore. Vayas. Yo sé que a ti te gusta que yo te cambie así. Tú te pones seria pero me hago reír. Yo sé que tú me quieres porque tú eres así. Y cuando estamos juntos ya no sé qué decir. Yo sé que a ti te gusta que yo te cambie así. Que tú te pones seria pero me hago reír. Yo sé que tú me quieres porque tú eres así. Y cuando estamos juntos ya no sé qué decir. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma. Como vallenato de esos viejos que nos Ahora falta que nos suban unha cesta na escuela. Mariposas, yo sentí sus alas. Déjame robarte un beso que te enamore, que no te vayas. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma. Como un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposa, yo también sentí su ala. Ahora llego a mi casa, le pongo esa canción. Es brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida. Hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Mucho perdido y no sepas dónde vas. Recuerda dónde vienes y qué vienes a tirar. Sé que debes trampas son consejos de mamá. Con la bendición de tus ancestros llegarás. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba.